A xerente de Solo Empresarial do Atlántico, Beatriz Sestallo, puxo o polígono de Té en Rianxo como exemplo de bo facer. Un parque empresarial que nestes momentos de pandemia, nun momento complicado para o sector empresarial, está a continuar coa súa boa evolución de venda de parcelas experimentada nestes 2 últimos anos. Precisamente esta mañá mantiñan unha xuntanza cun empresario interesado en facerse con terreos neste polígono para desenvolver ali o seu proxecto empresarial. Xa sabedes que somos prudentes sempre ca confidencialidade, pero bueno, que como tantas que sigan a amosar interese, cada vez o índice de disponibilidade de parcelas vai menguando. Sestallo aproveitou tamén o encontro co alcalde para anunciarlle a venda dunha nova parcela de máis de 11.000 metros cadrados á Conserveira Cerqueira, que prepara xa a súa chegada ao Parque Empresarial Rianxeiro. Unha aposta clara por Rianxo, con unha aposta clara por este polígono para desenvolver a súa función e seguir creando emprego, bueno, que parece que no 2023, como nos anuncian, pues será unha realidade, porque o certo é que van cumprindo ata lo de agora, tamén ca colaboración do Concello, pois os prazos dos proxectos, etcétera. Na actualidade, o 70% do terreo do polígono de Té está vendido, razón pola que o Concello e SEA traballan xa da man na planificación dunha posible ampliación. Queremos ir cos deberes feitos de anticiparnos a ese uso futuro, unha vez que, xa digo, nestes 2 últimos anos, 2019-2020, foron anos donde comenzaron a materializarse proxectos, e un deles que é o de Conservas Cerqueiras, que acaba de mencionar. É evidente que é, pois, a día de hoxe a xoia da corona, donde van ir, pois, prácticamente uns 35.000 metros cadrados, co que pasamos de estar aproximadamente nun 50% de disponibilidade a acadar cifras do 70%. Ademais destes asuntos, na xuntanza de hoxe analizáronse tamén outros aspectos, como a necesidade de acometer a mellora da sinalización, tanto no propio parque empresarial como na autovía.